temas, máis asuntos, máis actualidade, máis entrevistas, como nos gusta abrir este tempo de actualidade local para coñecer o que ocorre en Santiago de Compostela, pero tamén a toda a nosa contorna. Hoxe imos a falar de saúde, de benestar, coa xente no Momentum, imos a falar, xa falamos de feito da Fundación Camilo José Cela, as actividades que chegan agora. Nun intre falaremos co alcalde do Concello do Pino para ver como van as cousas por ese concello querido e veciño do Pino, e tamén falaremos das familias acolledoras de Galicia coa súa presidenta Cougo Carmen Dourado. Ese é o menú para hoxe. Temas, pois, cada un distinto ou outro. E xa está, nos nosos estudios, Manuel Taboada, alcalde do Concello do Pino. Manuel, bo día. Hola, moi bo día. Por ir descartando, é vostede o gañador do millón de euros de onte do Euromillones ali no Bar Muiño? Por ir descartando veciños. A verdade é que non, pero bueno, é unha pena non ser, pero nada, felicidades ao gañador. Un millón. Sí. Sábese algo, alcalde? Non se sabe nada, porque, a ver, a parte da veciñanza, por ali pasa moita xente cada día co tema do Camiño de Santiago, e pode ser un veciño, ou afortunado, ou pode ser ben un destos, pois que cada día se acercan ao Pino facendo o camiño. Como un Euromillones, tira para adiante. Evidentemente, bueno, se é do Pino, pois moito mellor, se non é do Pino, pois sorte, pouco lle tocou. Trouxe sorte o Pino, que volva o Pino a agradecer. É disfrutalo, é mellor salir nos medios por este tipo de noticias e non por outros. É verdade, 1 millón de euros. Pois parabéns a esa persoa afortunada, porque xa está, xa se nota, non? Xa hai rebumbio de peregrinos, xa aumentaron. Xa casi podemos dicir que non parou, foi un continuo chorreo, un goteo continuo, tanto desde mesmos meses do ano, principios meses do ano, que son un pouco máis fluxos. É moi constante, non? Foi constante. A ver, todos os anos anteriores e posteriores ao Xacobeo sempre hai moita afluencia neste caso de peregrinos facendo o camiño. Este ano a verdade é que está se notando moitísimo. Bueno, imos a falar de distintos asuntos, os que dé tempo nesta entrevista. O primeiro deles xa o aclarou, pero houve un pouco de inquedanza de se sube a auga que non, que ao final fixemos unhas contas que son outras, que a depuradora, que... A ver, que ocorre co tema da auga no Concello do Pino? A verdade é que sí, a verdade é que, bueno, todos sabemos que no mes de agosto do ano pasado entrou en funcionamento esta nova EDAR. Entonces, bueno, esta nova EDAR ten uns gastos, que estes gastos, bueno, pois o que queríamos nós é repartir un pouco esta carga desta nova instalación de depuración de augas, pois neste caso entre os usuarios que se benefician del, porque no Pino a depuración de agua non se estaba cobrando nada. E tamén o servicio que se daba non era como de agora. Bueno, pois no mes de finales de agosto, principios de setembro, encargouse a unha enxeñería que nos fixera un estudio, deste caso, un estudio de viabilidade e económico-financeiro. Bueno, víamos que ali cando antes de sacalo e levar ao pleno no mes de setembro para a súa aprobación, bueno, pois nos explicaron ali a todos, incluso os representantes do grupo de oposición, vimos que a cousa encaixaba, que non era ni un de exageración o costo do recibo da depuración de augas, pero unha vez que o poñamos en práctica e que se entrou en vigor nos recibos do primeiro trimestre este ano, vimos que a cousa non era así. É dicir, que antes un domicilio particular, unha vivenda unifamiliar que viña pagando ao mellor 38, 39 euros de agua, e nós pensábamos que ia pasar sobre 70, bueno, pois é tal, pero pasou para 115 euros, entón é unha barbaridade. Entón aí o que está vendo que calcularon uns gastos que realmente non son os reales do funcionamento desa nova explotación da depuración de agua. Entón o que fixemos, bueno, é deixar isto en suspenso, compensar estas cantidades, facer unha nova ordenanza sobre todo o tema do abastecimento, e o SENEME, ou neste caso a depuración, vámoslo deixar durante un ano para saber realmente cal é o custe real desa instalación, desta planta de tratamento de aguas. Tengo que dicir que se apraza, siguen con as mesmas tarifas antes desa suba. Claro, non, agora que vamos a facer temos feito outro estudio económicos por tema da agua, que será máis ou menos. O da agua sí que está bastante ben feito, porque non hai, incluso vai haber xente que vai baixar un pouco o recibo, pero aquí onde veo a descompensación foi no tema do recibo da depuración. Entón, primeiro comprobamos que realmente que era verdade o que a xente dicía, que é algo exagerado neste caso o que ven no recibo. Entón, o que facemos, deixamos suspenso, e este diñeiro que estuveron a pagar a maiores nos seguintes trimestres vai-se a compensar, é dicir que o segundo trimestre do ano a máis da xente vai salir o recibo, o que lle foi o tema da depuración de agua vai salir o recibo a coste cero, porque xa o ten adelantado. E ao mellor se non chega o segundo trimestre para compensarlle, pois compensaremos no terceiro trimestre.
Pero, bueno, temos que, entón, deixamos un ano que isto se poña para saber realmente os costes que ten o tratamento das aguas residuales, porque este foi feito un estudio, pero un estudio sobre un proxecto que había, calculando potencia de bombas, calculando outros tipos de consumos que había aí, tratamiento de lodos, tratamiento de todo o que leva consigo unha estación depuradora. Pero vimos que non, que eso está mal calculado, entón, bueno, pois o mellor ante a dúda, pois que quedamos quietos e vamos a facer un estudio, que decir, máis detallado en algo real, sobre un funcionamento dun ano. Entón, pois, xa sabemos que realmente o custo que ten esa estación. Preocúpalle subirlle os impostos aos veciños, Pasou co lixo, aquí unhas declaracións pero preocúpalle, sí, non quere asfixialo con... A ver, non podemos asfixiar o Concello, pero tampouco non podemos asfixiar os veciños. E moitas veces hai que buscar os recursos en outros lados. É verdade que os servicios hai que cobralos, pero sabemos que moitas veces aos veciños costalle máis chegar a fin de mes. E o que non estamos a administracións nunha palabra, sablalos a impostos. Entonces, isto nós, unha vez que vimos que isto do tema das aguas de depuración, que o que decían era a realidade, pois intentamos poñer remedio, como dice outro ratificar de sabios, e pois vamos a dar o tema, pero a verdade é que a min, a ver, eu que non quero para mí tampouco quero por veciños. Entón, a mí tamén non me gusta que me estean, como dice outro, achicharrando e a impostos, e a mí pásame ao cos veciños. Entón, todo aquilo que podamos ir aguantando sin abrasar os veciños e impostos, pois así o faremos. Aguántase a subida do lixo? Sí, de momento estamos aguantando, pois costa un pouco máis ao mellor as arcas municipais, pero, pois todo é facer moitas veces rexistro nos orzamentos, e, pois ao mellor deixas un trozo de unha estrada sin arranxar, e eses cartos metros por outro caso, ou ao mellor quitas un pouco máis en tema de cultura, ou quitas un pouco máis en tema de, de outros tipos que hai que moitas veces son necesarios, pero ao mellor... Desta maneira, cando ti estás abaratando un imposto, está chegando a todos os bolsillos dos veciños. E moitas veces há outro tipo de traballos que executas ou outro tipo de actividades que faz que non chegan a todas as partes. Entón, benefician uns poucos, pero cando faz unha rebaixa de impostos, iso sí que chega a todas as partes. Sí. Chega a todas as partes. Bueno, aínda así, dá tempo, hai cartos para ir facendo cousas, para mellorar a calidade de vida dos veciños e veciñas. Hai un proxecto de humanización aí na zona do Pedrouzo, en Arca. Sí, siga adiante, non? Sí, estamos prácticamente, os traballos están máis ou menos ao 50%, é o humanizato da Rúa dos Mollados, onde o que facemos, é unha rúa que está case no centro do casco urbán, e o que facemos é soterrar todo o tema de líneas de teléfono, de eléctricas, cambiar con instalacións de agua, neste caso de saneamento, porque, é aparte de eso, facer beirarrúas, facer unhas zonas de aparcamientos, é dicir, humanizar esa zona de aí, porque fai uns anos podía quedar un pouco, casi parecía que daba un pouco fora do núcleo, pero hoxe podemos dicir que está dentro do propio núcleo. Entón, hai que ir ás zonas esas que están metidas dentro do casco urbán e do núcleo ese, pois ir humanizando pouco a pouco. Que dou tempo a facer? Vostede leva xa co bastón de mando algunha que outra legislatura, pero nesta legislatura queda un ano para as eleccións. Agora falamos tamén de hipotéticos escenarios, pero que balance fai desta legislatura e que, así, tirando de memoria, porque non ten chuleta, pero de que pode presumir destes 3 anos de goberno, dos últimos? Bueno, vamos a ver, foi un ano pois onde incluso ha dado complican as cousas, por exemplo, non se contaba moitas veces con estas subas que houve do servicio de axuda no fogar, que iso incrementou moitísimo. A ver, outro tipo incluso de proxectos que aí tiñamos pendentes que foron executando. Eu creo que foi unha legislatura onde podemos dicir que o balance é positivo, porque o programa que se levaba no ano 23, pois prácticamente está... Eu estou me botando unha ollada, está completo case na súa totalidade. Quédanos aí un pequeno reaxuste na parte do urbanismo, que era o tema de reaxustar o tema dos núcleos, que andamos con ele, pero que se dá feito, pero é verdad que poñémoslo no programa e pensamos que era unha cousa máis sinxela de executar ese tema. E, o tema cando se tocan os plans xerales e se tocan eso, a verdade é que levan o seu tempo, as súas complicacións,
moitas veces o que pide a veciñanza urbanísticamente non encaixa por temas técnicos e por outros temas, porque como incluso piden en zonas que son protegidas, claro, en zonas que, bueno, entonces non encaixa. Pero, bueno, aí andamos, se non chegamos, ímolo deixar moi consolidado para que na vindeira legislatura se pode xa... O sea, un político que intenta cumplir o que dixo que iba a facer. Eso a veces é inaudito. Bueno, pois eu penso que o que ten que facer un político é iso, porque o papel sabemos que os programas, os papeles aguantan de todo, pero de pouco é que lo vemos un programa moi amplio, cando nos presentamos a campaña para as próximas eleccións, se ao final eso non se executa. É dicir, ao final eso é pan pois e fan pa mañán, porque a xente di, iban facer isto non fixeron nada. Entonces, eu creo que os programas teñen que ser reales, basado en algo real, e teñen que executarse. Así foi o noso traballo hasta o día de hoxe e seguirá sendo. O que se pon no papel hai que executalo, excepto que sean cousas de forza maior, pero, bueno, pouco a pouco hai que dar cumprimento a estas... Pode ser iso, a protección en impostos, en intentar paliar as necesidades dos veciños, pero cumprir eso que lle dá unha maioría tras outra? Sí, o analiza así vostede? Eu creo que nós o que facemos, sempre fixemos, penso que veñen os nosos éxitos, que a xente confía en nós e ve que non nos engañamos. É dicir, que intentamos moitas veces facer máis gastando menos, pois neste caso non cargar a nosa veciñanza a impostos, é dicir, manter a instalacións que disfrutan os veciños delas nas mellores condicións, ter unha boa rede de estradas que teña un bon mantenimento, e dentro de outros tipos de programas, pois na conciliación e por aí tamén intentar axudar o máximo que poidamos. E, pouco a pouco, é dicir, somos concellos pequenos, pero, como digo eu, somos pequenos, pero somos grandes de corazón. Falando da grandeza, hai outros concellos tamén limítrofes con Santiago de Compostela, se poñemos así a capital un pouco no centro para observar o que ocorre ao noso alrededor, que é un concello que a veces sacamos o tema de que non quere crecer dunha forma desmedida, senón que quere manter os servizos que hai e ter esa tranquilidade dun pobo ben conectado a un tiro de pedra de Santiago de Compostela, que vemos outros que sí que están crecendo a outro ritmo. Sí, crecer está ben, sabemos que en toda a faceta da vida medrar é o máis importante, pero eu creo que no tema dos concellos hai que medrar de unha maneira ordenada e con moito sentidiño, porque de nada nos val se empezamos a crecer e despois non podemos dar servizos, se despois non podemos facer os cargos desos servicios. Entonces, eu creo que hai que medrar, pero hai que medrar ordenadamente. E, sobre todo, no tema urbanístico. É dicir, que é como cando executas un proxecto, pois hai que executalo con moita cabeza, porque se despois vas a poñer un proxecto, vimos agora non fai moito, algúns proxectos das contornas de Santiago, que despois houve que andar demolendo, volver a refacer ese proxecto, modificados. Entonces, eso os veciños tampouco lle gusta, aparte que é unha comodidade, que lle estar sempre nas obras un día, outro, modificando e refacendo e volvendo a modificar, esos veciños é unha incordia, non queren eso, aparte que é un gasto, moitas veces é un gasto. Entonces, eu creo que crecer é importantísimo, pero de maneira ordenada. O que sí quere ser un concello accesible, acaba de asinar vostede coa Fundación 11, pode ser? Sí, un acordo de accesibilidade. Sí, outro día con esta fundación, pois o que intentamos que chama Inserta Emprego é dar accesibilidade a esas persoas que teñen unhas discapacidades, moitas veces que a través destes convenios, pois podes moitas veces cubrir ese tipo de necesidades. É unha oportunidade tamén que lle das a esas persoas moitas veces para que se inserten no mundo laboral, e incluso estudios que se poden facer moitas veces sobre o tema de barreiras arquitectónicas, moitas veces que hai. É dicir, que eu creo que estes convenios, aparte que non teñen uns custos elevadísimos ou prácticamente non teñen custo ningún, pois axudan moito neste caso as todas as persoas e sobre todo ese colectivo de persoas cunha discapacidade, non? E tamén primeiros auxilios. Firmouse co SICRUS, penso que a denominación da universidade. Sí, o SICRUS é unha que colabora neste caso co Sergas e colabora tamén ca USC, e o que facemos con estes programas pois é incluso fomentar eses primeiros auxilios, o que vimos poñer en práctica nos colexios, neste caso no colexio que temos ali no CPI, e tamén incluso para grupiños pequenos de veciñanza que se poden facer moitas veces pois en pequenos locales, pero son, digamos, cursos básicos
de primeira necesidade, como pode ser un tema do atragantamento, entendes? Que moitas veces pois, vemos que se alguén ten coñecemento nos primeiros auxilios e actuamos nos primeiros minutos ou nos primeiros segundos podemos salvar antes que cheguen os medios sanitarios. Bueno, pois van un pouco basados neso, ou cando se ve que xa o auxilio ten que ser de outro xeito, pois moitas veces que temos que chamar aos profesionales e ao mellor non actuar nós. Pero bueno, entonces son os coñecementos que vamos a impartir, sobre todo nos colexios, que eu creo que é importantísimo. E que moitas veces debería estar máis presente ese tipo de primeiros auxilios. Estou agora mesmo, porque compartíamos as fotografías dun momento que se viviu esta fin de semana, cando foi? Sí, o domingo, sí. Que foi o despedir a Javier Pose. 300 persoas se xuntaron no Concello, unha xubilación, foi párroco de varias parroquias, non? Sí, do Pino. Bueno, do Pino foi de unha, concretamente da parroquia de Santa María de Budiño, aí estuvo 39 anos, pero bueno, o homenaxe foi tamén cubreuse con outras parroquias onde ele estaba a lobar o tema de tema desde fai moitos anos, como pudo ser Verdía, pudo ser Nemenzo, creo que era Cesar e Marantes, en algunha delas superou os 100 anos levando esas parroquias. Bueno, entonces, eu creo que o homenaxe máis que merecido esta persoa, aparte de ser o cura da parroquia, por foi ese veciño máis, ese amigo máis, onde axudou a moitas familias, e bueno, el que quería estar presente tanto nos momentos bonitos, como cando pode ser que seiu pois primeiras comunións, as bodas, as bautizos, e tamén nos momentos tristes, cando moitas veces hai que despedir a un familiar. Pois esa era un pouco a labor deste home, que é moi humano, é moi próximo á veciñanza, querido, sí, querido, e así se recoñeceu, como este pasado domingo, pois facéndolle esta comida homenaxe. 90 anos. 90 anos, que a verdade é que se non cho día dá nadie que tenga ese 90. Ahora virá outro párroco, entende? Sí, están dous párrocos, incluso incorporaron xa fai uns meses, xente xoven, están levando esta parroquias todas, e algunha máis que non levaba dentro do propio concello, porque, bueno, sabemos que o tema de ser dos párracos non é unha profesión, digamos, unha carreira que se está a meter moito nas persoas, e, bueno, pois moitas veces teñen que vir de fora de Galicia, de fora de España, pois a cumplir con esta misión, e, bueno, a verdade é que estamos contentos cos que estaban e estamos contentos tamén cos que viñeron. Pois o Concello do Pino, que vai intentamos de vez en cando repasar e actualizar eses últimos fitos, queda un ano. Sí. Queda un ano e que? 7 días. Sí, queda un ano e 7 días, pero bueno... Para pasar polas urnas outra vez. Para volver a someternos outra vez, como digo, a examen. Que sería a súa campaña, que? Cantas legislaturas leva vostede de alcalde do Pino? Pois desde 95 vamos... Dendo 95? Claro, vamos contando, pois xa son algunhas campañas, entendes? Van a cala 30 anos, hemos polo camiño xa dos 34 anos ou 35 anos con esta próxima... Que sempre que o decimos, un dos máis lonxevos. Hai outro concello que sempre se me esquece, que tamén, que me dicía vostede tamén, ese alcalde leva tamén tempo, pero vostede dos máis veteranos de Galicia. Bueno, de Galicia non sei, que da nosa contorna, sen dúbida. Sí, da contorna sí, e da provincia de Coruña, hoxe un dos máis lonxevos que hai, debe ser o concello de Coirós, que Paco Quintela tamén leva moitos anos. Antes era Dumbría pequeno, pois xa non está. Sí. Sí, casi debo ser un dos que máis vou aguantando aí, como diz outro, vou aguantando. Imaginaba ter a confianza cada 4 anos tan continuada? Non, eu creo que non me imaginas, igual que as legislaturas pasan moi rápido, porque a mí se me din que vamos xa por 3 anos, eu case non creo, parece que vamos ainda un ano e medio, 2 anos, desde que parece que foron as eleccións, fai un ano así, pasan moi rápido, e estes 30 anos que pasaron no aire, eu non me enterei deles, non sei se é que imos a unha marcha moi rápida toda a sociedade. Porque cantos anos tiña vostede cando entrou de alcalde? Pois o cando tiña 30 anos. Con 30? 30 anos tiña, 30 anos. Entón, a verdade é que, bueno, non te crees daquela e vas como de outro pasiño, e vas chegando a estas datas e a estes números que diste a mí cando me dixeron, cando se en 95 me din que teño que votar 30 anos, digo, eso é imposible, eso é algo... Eso é complicado, É complicado, pero bueno, pois así a veciñanza non lo... A ver, se eu sempre digo que se te apoia é porque
teremos algunhas equivocacións, pero que temos moito máis acertos que equivocacións, porque a verdade é que hoxe, pois, como hai cada 4 anos pasar esa oposición, se fixeches ben durante os 4 anos, a xente dache aprobado. E se fixeches mal, dache suspenso. É como ten que ser. Eu creo que eso, en outras facetas da vida, había que pasar así tamén, había que pasar moitas veces ter exámenes a máis curto prazo. En todo eso, a mellor, non sei, igual a sociedade igual funcionaba mellor. E aparte, as circunstancias dende o 95 ata o 2027 son tan variadas que se ven a ola do PP, que se ven a ola, pero vostede nin olas, nin... No, mira, pois solamente decir, para ter un dato, non son mellor no ano 95, para ter ese un dato, a mellor que viñera gastando nesto que hoxe se chama o tema da axuda no fogar, o do SAF. O SAF, sí. Igual era por aí, a mellor, non creo que chegara nin a 50.000 euros. O SAF, no 95. Que daquela ainda eran pesetas. É dicir, que non creo que chegara nin... Non chegaba nada. Non creo que chegara nin aos 10 millóns de pesetas que viñan sendo 60.000 euros que van. Estamos hoxe en 600.000 euros o contrato ese. É dicir, mira o que cambiou os tempos. O que foron mudando os tempos en este curto vai. Pois, claro, tamén é verdade que fai 30 anos o orzamento do Concello, pois, viña sendo 1.000.000 de euros por aí, 1.000.000 de euros. Hoxe estamos case... O que tocou no Euromillones. Sí, o que tocou no Euromillón. Hoxe estamos case nos 6 millóns de euros. Entón, cambiou para todo, pero hai que decir que as necesidades son outras, os tempos mudaron, as necesidades que o que era moi necesaria hai 30 anos, agora xa non é tan necesario, son outras cousas. Por exemplo, quen pensaba hai 30 anos que o tema da conciliación iba a ser tan importante? Pois hoxe ves que é é unha cousa máis importante que hai. Entón, foron... hai programas para o verán, para... Todo, é dicir, claro, porque eu entendo que ten que ser así, é dicir, un matrimonio que teña uns nenos, no verán se traballan os dous, que fan? Pois alguén se ten que encargar deses nenos con actividades para poder conciliar ese tema laboral unha prioridade municipal dunha tal. Evidentemente. Entón, bueno, pero hai 30 anos falaba da conciliación e iso que é? Iso que é? Pois conciliaban con quen? O mellor cos abuelos, quedaban na casa cos avós, quedaban tal, entón, iso, non, porque ou traballaba, o pai non traballaba a nai, é dicir, ou traballaba a nai non traballaba o pai, é dicir que eran outros tempos, era outro tal, en cambio, hoxe, pois non, pois as obrigas son outras e os tempos mudaron, pero, por sorte, mudaron para mellor. Mudou o soldo do alcalde en 30 anos? Non, bueno, iso foi das cousas que menos mudou, pero, bueno, como digo, nadie estamos obrigados a eu que non queira estar, eu que veixo moi ben que estean, pois, que fora un tema que estea diseñado e reseñado neste caso pois por o Ministerio e que teña cada unha a súa asignación, bueno, se é pouca, se é moita, aí non vamos a entrar a valorar, pero non deses libros que había antes, como un concello pequeno, cobraba 3 veces máis, ou máis co do concello grande, iba todo por libre, entón eso ten que estar neste caso, pois, ten que estar baixo a tutela de alguén, os salarios públicos teñen que estar, pois, neste caso, claro, estipulados, pois, neste caso, bueno, pois eu creo que se fixo unha cousa boa, son aí, están publicados, é o que nadie está forzado, é o que, bueno, pois, lle parece pouco soldo, pois xa sabe. Xa a última, vostede é un home importante, a confianza dos veciños, no Partido Popular. Vostede estivo tentado nestes 30 anos a Manuel, que nos fai falta... Vemos a Ángeles, alcaldesa de Melide, conselleira, vimos o alcalde de A Estrada, digo por mirar un pouco a periférica. A verdade é que a verdade é que eu estou moi cómodo onde estou. Eu creo que calquera persoa que aspira en política, eu digo moitas veces, digo a xente que, bueno, pois eu a veces aplaudes que dan pasos e que cambian e que suben a outros postos de máis responsabilidade, eu aplaudes, pero eu digo, o puesto máis bonito que hai en política, eu creo que é ser alcalde do teu povo. Para min, é o posto máis bonito que pode haber. E incluso é onde o modo de outro día, decía eu algún moitas veces digolle abaixo é onde se aprende o bom, quer dizer, é onde se aprende realmente a política esa de pegado ao terreno e de pegado aos teus veciños, é onde ve realmente as necesidades. Por iso moitas veces cando alguén que está en política local despois vai a outras posibilidades como pode ser política autonómica, entende os mensajes cando ibas a solicitar algo a primeira. O que non pasou pola política local, parece que hai que ir, como dice o outro, co dicionario para que che entenda o que lle estás a decir.
Pero eu sigo dicindo que eu estou moi como estou. É verdade que... Vamos, que outra legislatura máis, 2027, Manuel Tabada, candidato do PP no Pino. Bueno, pois a verdade é que sí, e se os veciños nos siguen apoiando, pois agradecerlo e estaremos seguindo loitando por eles e por benestar dos veciños. Bueno, pois seguiremos actualizando as novas que nos van chegando dentro do Pino noutra conversa, quedamos en tempo. Graciñas, Manuel. Pois veña, moitas gracias a vos, é un día máis por interesarvos polos temas do Pino. Grazas.